A máscara xa non é obrigatoria o aire libre. Con todo, esta era a imaxe que recollíamos hoxe en moitas vilas e cidades galegas. Algúns non vían o momento de sacar a máscara, pero moitos máis preferiron mantela. Din que se senten máis seguros. Eu se vexo que non hai ninguén, pois a quito, porque estou chea dela. Pero si vexo que hai un pouquinho de movimento como ahora, eu a poño. E miando, estamos nunha edad de riesgo, entonces hai que procurar cuidarse lo máis que se pueda, non? Que tenemos que tenerlo dentro. A mí me gusta salir por la calle sin la mascarilla y yo, la verdad, estoy feliz. Ola, boas tardes. Prudencia tamén a que piden os expertos. O Comité Clínico Galego recomenda usar a máscara se hai aglomeracións de xente, aínda que non sexa obrigatorio. Tamén o estenden os patios exteriores dos colexios onde apostan por mantelas. O Comité tamén decidiu eliminar as restriccións na hostalería. Será a partir da medianoite do venres. Recomendación de utilizar puntualmente a máscara ante momentos puntuais de aglomeracións, xa se produzan nun recreo, xa se produce na entrada e saída de un centro comercial ou nunha rúa concreta nunha vila, e en segundo lugar, aperturar, abrir os horarios normais, os horarios pre-pandemia da hostelería galega. E despois dos récords das facturas da luz, veñen agora os da gasolina. Levan dúas semanas batendo marcas históricas, xa supera o euro e medio por litro e o diésel andalle cerca, Noelia. Non hai quen encha o depósito. Así es, el litro de diésel situase en mediano euro con 44 céntimos. Todo depende un poco también de donde repostemos. Aquí, por ejemplo, o litro está 10 céntimos por arriba de ese precio medio. En todo caso, enchero depósito é cada vez máis caro. Notan todos os conductores, especialmente os transportistas. Segundo os cálculos da Asociación Galega de Transporte de Mercadorías por Estrada, no caso dos que fan rutas nacionais, esta suba dos combustibles supón un gasto de 1.300 euros máis ao mes. Os jefes andan encima de nós por os consumos, tratamos de facerlo o mellor que podamos para non gastar tanto combustible porque non se pode pagar. O que pasa é que esos precios depois non son repercutidos na facturación, entón temos que asumir nós. En este contexto, Podemos presiona o PSOE coa súa reforma para subir os impostos. O Partido Morado reivindica a súa proposta e contradí a ministra de Facenda que dixo que non era o momento. Tenemos un gobierno de coalición y las cosas importantes se pactan. A Comisión Europea frea as expectativas de crecemento españolas. Deixas no 5,6%, moi lonxe do 7% que anunciou como previsión o goberno. Non é a única diferenza entre as contas que vota España e as de Bruxelas. Moncloa di que o PIB superará o 7,3% e Europa redúceo a un 4,4% o ano que ven. E envía unha alerta, os prezos seguirán subindo e tensando as economías familiares. A inflación vai se disparar o 3,6%. E a Banca de Santander poñen en marcha os seus plans para atender mellor os seus clientes de máis de 65 anos, tanto nas oficinas como por teléfono. Unhas medidas que se acaban de estrear e que os pensionistas xa avisan van seguir con lupa. Javier. Os pensionistas galegos consideran que estas medidas anunciadas por algunhas entidades financieras son o froito das protestas que veñen realizando para denunciar o trato que reciben nas oficinas. Agora queren comprobar que realmente esas melloras se levan á práctica e tamén se son suficientes para mellorar a atención ás persoas maiores. Nos atendieron perfectamente, non nos han posto ningún impedimento e, de logo, creo que é unha buena medida. E agora moito máis relajado, sí. Sí, sí, está moi ben este horario. En Lugo segue o xuizo polo crime da pequena Desiree Leal tras a conmoción que causou onte o relato dos investigadores que atoparon o cadáver da nena. Hoxe declararon os sanitarios que atenderon no hospital a acusada, Ana Sandamil, xusto despois do crime. María. Sí, sobre todo foron psiquiatras que atenderon nas horas e días posteriores ao crime. Xa en urxencias detectaron nela síntomas psicóticos, un cadro psicótico que confirmaron posteriormente no seu ingreso. Os facultativos destacaron un comportamento estrano en Ana Sandamil, pero non puideron concluir se foi debido a unha crise psicótica ou a outro trastorno diferente. Yo creo que ella tenía un cuadro psicótico. Sí, sí, eso sí. Sí. ¿En qué pasó esa noche? Yo no puedo asegurarlo porque ella a mí no me lo contó. Lo habitual cuando alguien baja un cuadro psicótico o hace una agresión es que sea ¿cómo decir? Desordenado, entre comillas. No suele ser algo muy planificado, muy organizado.
E veremos tamén a mensaxe coa que rompe o seu silencio Belén Vázquez e a nai de Nerea Añel, a moza que apareceu morta en Barbadas en 2020. Belén pide en Facebook que se procese o principal sospeitoso, o excompañeiro de Nerea. Asegura que hai probas suficientes contra él. Di estar disposta incluso a desenterrar a súa filla para aclarar a súa morte. Pide o apoio da xente para evitar, di, que haxa máis vítimas. E xa coñecemos os candidatos pros Mestre Mateo deste ano, os premios do Audiovisual Galego. A película Cuñados, participada por esta casa, e a producción, con máis candidaturas, 16. Varias producións, programas e presentadores da Corporación de Radio e Televisión de Galicia compiten en distintas candidaturas. A presentación deixou momentos emotivos como este de Esther Estevez, unha novísima xornalista candidata a mellor comunicador. Eu só podo dar as gracias a TVG por esta... por confiar en min desde o principio, a todo o equipo, vou chorar outra vez. Que somos persoas, ademais de xornalistas e comunicadores, somos persoas. Que son inmensamente feliz co traballo que fago e que os quero moitísimo a todos. E as chuvias poñenlle fin a case un mes de anticiclón ininterrompido. Agora a tarde estenderánse cara a maior parte de Galicia, aínda que se prevé que só sexan algo máis abondosas na costa atlántica. O vento sopra do sur e no mar melloran as condicións nas rías baixas, pero mantéñense os avisos pro litoral norte e noroeste.